Eu quixen asesinar a un inglés por patriotismo. O caso aconteceu na pampa central da República Arxentina e no tempo da Guerra de Cuba. Era eu daquela un melido rapaz de 12 anos, apoubigado pola morriña das paisaxes nativas acabadas de deixar e pola tristura dos campos en que me vía forzado a vivir. As lendas e contos deprendidos na lareira paisán dos meus avós acuciaran a miña maxinación e deran azos á miña credulidade, de tal xeito que non somentes daba creto a todas as barballoadas dos nosos periódicos, senón que as súas informacións parecíanme ruíns e cativas. Era eu, pois, un gran patriota belicoso, porque tamén a miña patria era grande e forte, como a dun inglés, como a dun alemán. A enxurrada patrioteira que levaba tantos e tantos emigrados á guerra de Cuba levaba tamén o meu pobre siso de neno. Cicais o sangue mariñeiro dos meus antergos determinou en min aquela afervoada preferencia polo noso poderío naval, e nas paredes da tenda do meu pai foron aparecendo á maneira de afiches os barcos da escuadra española pintados da miña man. Para presentar mellor a fortaleza dos nosos navíos, sempre lle poñía dúas chemineas de máis, todas botando fume, un fume mouro e terriblemente tráxico. E logo, debaixo de cada barco, campaban letreiros fachendosos ditados pola fogaxe patrioteira. Ai do que se poña diante, non hai quen poida, para todos vós abonda un de nós. O inglés don Guillermo viaxaba sempre con dous gauchos e moitos cabalos. Cada vez que baixaba das súas terras de Río Negro dormía na nosa casa. Era home de maneiras pouco fidalgas e no cinto de coiro lucíalle sempre un revólver con mando de nacra, argumento terríbel naquelas terras. Cando don Guillermo reparou nos meus dibuxos, escachifouse de risa. E entón correspondín a tal ofensa con ditos alporizados que aumentaron a súa ledicia. Cómpre dicirvos que era eu madeira de héroe ou de mártir, e para servir á miña patria tanto me daba morrer como matar. Mais o inglés, humor de lima xorda, turrábame polo xenio, volvíame tolo da carraxe e despois burlábase dos meus denostos. Quen poidera facerlle comer aquel revólver de mango de nacra? Quen poidera ollalo morto, aberto en canal e pendurado? Cantas veces pasou por alí don Guillermo, tantas veces me fixo adoecer de carraxe. Mais eu sabía que o triunfo da escuadra española daríame forzas dabondo para esmagar a fachenda daquel inglés nifroso. Tamén adoitaba dormir na nosa casa un andaluz garuleiro, tan patriota como a min. O andaluz sabía sempre moito máis do que contaban os periódicos e as súas trapalladas eran despois as armas con que eu combatía ao inglés. Un día, sioume que estaban arrombando o submarino Peral, pero que o goberno non quería que se soubese. Eu xurei guardar o segredo, pero non puiden cumplir o xuramento. O inglés tanto me fixo desquerer, burlándose dos nosos barcos, que nun lampo de xenio descobrinllo todo. Pois eu dígolle que xa se poden poñer en contra de nós todas as escuadras do mundo xuntas, porque estamos arrombando o submarino Peral. O desastre de Santiago de Cuba derrumbou as miñas ilusións, e non sería doado describir agora o infindo desespero en que me vin sulagado. Por aqueles días pasou o inglés e doído cicais da miña tristura xa non se burlou dos meus barcos, pero fireume con estas verbas sarcásticas. Agora tendes a escuadra submarina máis grande do mundo. Endexamais dixera don Guillermo semellante cousa, pois no mesmo intre decidín asesinalo. A onda roxa non deixaba acougar a miña maxinación e por adiantado gorentei as regalías do crime. Nada podía arredarme de luxar as mans. Era en ben da miña patria asoballada pola desgracia. Oh, o plan criminal era do demo. No frío das 2 da noite, entraría de esguello no pousento do meu nemigo. Andando a modiño no bico dos pés, chegaría a cabo do leito e de súpeto, zas! Espetaríalle un coitelo na gorxa. Eu vía saír o sangue do inglés a cachón. Eu ollei como esperneaba para morrer, e nin o máis lene remorso abalou a miña conciencia. Aquela noite deiteime cos ollos ben abertos, apreixando na man o coitelo de matar os carneiros. O reló do comercio tardou tanto en dar as 2 que fun vencido polo sono. Cando espertei, batía o sol no lombo da pampa. O inglés salvárase de milagre.